Benvidas e benvidos. O espectáculo que vai comezar está organizado pola Área de Cultura da Deputación da Coruña. Por favor, manteñan apagados os seus dispositivos móviles. Desexamos que gocen da experiencia. Que tal? Como estamos? Xa pasou un ano, xa estamos aquí de novo, porque estou segurísima que hai quen nesta sala non é a primeira vez que está. A que sí? Home, claro, aquí hai xente que repite, claro que sí. Benvidos, benvidas a unha nova gala do certame de música infantil e juvenil Quero Cantar. E queremos cantar, verdade que sí? Sí, bueno, xa sabedes que eu sempre teño moito rollo, sempre teño moitas cosas para decir, que sempre me entusiasmo, que veña así, me veño máis arriba e tal, pero como a gala vai ser un pouco longa, que vos parece se vou dosificando as cousas que me veñen á cabeza, as cousas que me van contando, e comezamos para non perder o tempo. Estamos de acordo? Ben, un aviso antes de empezar, primeiro que nada. É certo que cada un de nós, cada unha de nós, está aquí hoxe co corazonciño para apoiar a alguén, a que sí? Sí, pero eu quero pedirvos un favor. Que apoyemos a todos e a todas as nenas, os nenos, os rapaces que van a estar aquí. Porque, claro que sí, así me gusta, esa é a actitude. Porque é certo que isto é un certamen, pero por sobre todas as cousas, o que importa non é competir, é que hoxe estemos todas e todos aquí. Así que o aplauso ten que ser compartido para todas, e para vos tamén. E sen máis dilación, como dirían nos grandes certames do mundo, que este é un deles, que tal se vos presento o primeiro grupo da tarde? Sí? Hai nervios, a que sí, hai ansiedade, queremos saber quen ven. Pois mirade, estes rapaces, este grupo de rapaces, son dun cole do Seiv de Caión. Mima! E entón, eles así, estaban así, se ve que un día destos, xa sabedes, estes días que no cole non hai moito que facer, porque non hai avaliacións, non hai examen, non hai cousas, non hai proxecto, non hai verdade que non hai nada deso para facer, que temos ali todo o tempo do mundo, dixeron, e se nos presentamos ao concurso este, o certame do Quero Cantar? E entón, así, porque é un cole como de moi participativo, dixeron, pois, aprendemos todos a canción. E todo o cole, aprendeu a canción e foron libres de presentarse ou non os alumnos do cole ao casting. E entón, fixeron todo o tema, sabedes canto se presentaron? Eles pensaron que era a maneira máis doada de facelo isto, Sabedes canto se presentaron? Unha chea deles. E claro, hai sitio nas bases para participar aquí, no escenario non pode haber máis de 12 integrantes, incluído o profe ou a profe que acompaña a rapazada. Por tanto, pois, a cousa foi ardua. Pero o que importa é que a canción que eles van a interpretar foi composta especialmente para o proxecto de educación emocional que levan adiante no Seiv Caión este ano. E non me digades que non é algo importante que todos e todas teñamos unha boa educación emocional. O mundo sería moito mellor se certos señores, que non quero dicir o nome hoxe para non estragar a tarde, tiveran un pouco de educación emocional, a que sí? E un pouco de empatía. Pero, que vos parece se lle pido a Ana, que é a compañeira, porque, bueno, vos me vedes a mí aquí, despois xa vos presentaré, pero temos xente por alá, por ali, por alá, por ali atrás, polo outro lado, polo outro... Isto, para que vaya adiante, hai unha chea de xente, así como
detrás de cada neno, nena que vai subir aquí, de cada rapaz, rapaza que vai subir aquí, hai tamén moitísima xente que está detrás. Entón, voulle pedir a Ana, que é a compañeira que está nos vídeos, que nos poña o vídeo do grupo do Mar de Sentimentos, que é o grupo do Sei Callón, e que nos conte neles un pouquiño máis. Ana, por favor. Somos o grupo Mar dos Sentimentos e vimos dende Caión. No coro practicamos a canción e na aula de música practicamos a tocar os instrumentos. A canción titúlase Nada pode pararme e fala das emocións. Trata de que non nos podemos rendir frente ás dificultades. Tivemos que facer un casting aberto a todo o alumnado do cole para ver quen formaba parte do grupo. Presentáronse 50 nenos e nenas e elexíronnos a 11. Estamos moi contentos de estar neste teatro e deixámosvos coa nosa canción disfrutade. Guau, forte ese aplauso! E xa vos dixen, que, buah! Unha chea de nenos. Dos 50 que se presentaron ao casting, aquí temos aos que foron escollidos. Demos un caluroso... Parade un momento que diga toda a frase, porque antes adiantástevos e senón temos un problema. Demos un aplauso moi forte ao Mar de Sentimentos e a súa canción Nada pode pararnos. Forte o aplauso!
Oh, moi ben. Aí está o voso público. Forte este aplauso. Bravo, rapazas, bravo, rapaces. ¡Qué maravilla! Bravo. Non é que os queira botar fora, é que agora deben vir os outros e non sei que pasou este ano. Eu penso que foi culpa miña que o ano pasado así altereime un pouco e pedí participación e este ano os grupos son así como todo o que había. De feito, están reclamando que para o ano deixemos entrar 30, pero a ver, que isto non é de coros, é de grupos musicais, vale? Escoitaste esa letra da canción? Que chula, eh? Bueno, hai que decir que eu, que nesta actitude miña do entusiasmo, eu dixen en plural nada pode pararnos porque me metí dentro da canción, pero en realidade a canción chámase Nada pode pararme. Que é así algo como, sabes, isto que deberíamos de facer todos e todas pola mañán, cando temos que empezar o día, que hai veces que temos unha noite así mala, porque estamos pensando que pola mañán había que entregar un traballo que non o fixemos moi ben, que temos que facer unha cousa que... Entón, eu penso que temos que tomar aquí a canción do Mar de Sentimentos e tomarlo así como un mantra pola mañán, plantarnos diante do espello, co careto que temos pola mañán, e dicir, nada pode pararme, nada pode pararme. Practicamos. Imaginade que tedes o espello e un día por diante, mañán, luns, porque mañán é luns, sinto decilo, mañán luns, e diremos entre todos e todas así mirando o espello, nada pode pararme. Eso, e aí non nos para nada. Despois que veña a semana, igual o martes toca repetilo, o mércores hai que repetilo 3 veces, o xoves 4, o venres, eu diría que hai que repetilo ás 8, ás 9 e ás 10, pero seguro que chegamos vivos ao sábado, a que sí? Principal... Como que non? Quen dixo non aquí? Que si hai que poñerle ilusión, por favor, hai que poñerle ganas. Bueno, agora aquí temos... Bueno, eu xa como abuso de confianza chamo os Pepes, pero en realidade chamanse José, vale? Carmen anda por aí tamén axudando, que nos vai... É como a nosa inspiración ali atrás, sabes? O sea, si faz algo mal, ela corre pa aquí, vai pa lá, ven pa aquí. Porque eso tamén era algo que dentro do certame do Quero Cantar queríamos que a rapazada vivira, porque isto é un estricto directo. Isto é o que nos pasa aos artistas cando temos que estar con outros compañeiros ou compañeiras, que os ritmos son os nosos, pero tamén son os tempos do traballo dos demais. E isto é un aprendizaxe que eu creo que realmente unha das cousas que diferencia este certame de outro é que queremos que a rapazada viva dende dentro a realidade que vivimos os artistas cando temos que traballar. Tamén hai que dicir que ten un plus, porque non todos e todas tivemos a sorte de comezar cando éramos así uns pipioliños nun escenario, nun teatro tan impresionante como este que temos aquí. Pero bueno, eu creo que está todo listo, non? Sí, me están dando ok. Pois entón vou vos contar, bueno, un aplauso para os José tamén, que traballan arreo. Ao grupo que ven agora. O grupo que ven agora ven do SEIP Irmáns Vilar de Ourense. Ourense, que xa os coñecemos, xa nos coñecemos, porque o ano pasado quedaron segundos, que isto é algo que sempre lle dicimos a toda a rapazada que participa, que se un ano quedan de terceiros ou de segundos, que regresen, porque a maioría das veces a diferencia que hai, non quero meter presión, señoras e señores do xurado que ali estades no palco, a veces a diferencia é tan pequeniña que moitas veces ten máis que ver con que estaban un pouco nerviosos, con que non tal, e entón hai que darnos, todos temos que darnos, como dicía a canción do Sei Callón, temos que darnos lugar a loitar por nosos soños. E os rapaces do SEIP Irmáns Vilar regresan para cumplir ese soño. O grupo chámase Libres. O forman máis de 15 nenos e ali
entran os nenos que queren entrar. Por iso chamase libres. Non é unha cousa de hai que ir a música. Non. É unha decisión persoal. Así que eles decidiron que xa que van libremente, pois que o grupo chamárase Libre. Isto non sei se debo contalo. Conto. Resulta que o profe, que se chama Anxo, estaba un pouco canso este ano. E dixo, non vou dicir ren do concurso do quero cantar. Pero como os rapaces de hoxe día non saben nada de ordenadores ni de nada, metéronse, non me preguntedes como, descubriron o aviso do BOE, que convocaba o concurso, e o colocaron así de pantalla do ordenador, e cando entrou o profe, dixo, que, profe, apuntámonos ou non nos apuntamos? E aquí están, así que entre risas, moitas ganas, e máis aló do resultado final, eles decidiron que o camiño era aprender, escoitarse, traballar en equipo e pasalo ben creando algo xuntos, algo que querían traer hoxe aquí. Así que vou pedir o vídeo e así os coñecemos un pouco máis. Ola, somos o Grupo Libres, de Ourense. Coñecémonos porque estudamos no colexo CEIP Irmáns Villar. Formamos este grupo no cole porque nos encanta a música. A canción que imos presentar titúlase Quero brillar con Matín. A canción é unha carta de amor á nosa lingua. Estamos con moitísimas ganas de participar no concurso. Para facer esa canción aprendemos a tocar instrumentos novos. Estar neste grupo permite que nos coñezamos un pouco mellor. Estamos moi ilusionados de vir a tocar a este teatro. A continuación presentamos o noso tema. Agardamos que vos guste. E forte o aplauso para recibir a Libres que chegan namorados a cantar a nosa lingua para que brille. Pero mirade que maravilla, cantos na escena, todos colocadiños, colocadiñas, todos preparados. Claro, aquí hai que adaptar os micros porque algún está máis arriba, outro máis abaixo. O teu está ben? Sí, ok, por aquí, perfecto por ali. Todo ben por alá, por aquí, por este lado, trío, está perfecto? Ben, pois, facemos como que isto non pasou e eu digo de novo, con todos vos, para cantar Quero brillar como a ti, Libres! E como te estrano cando non estás, xa pouco te vexo na rúa pasar. E onde ti vayas eu quero estar, no río, no monte, na vila, no mar. Eu quero cantar coa túa sal, quero brillar como a ti. Quero camiñar sempre a túa par, eu quero falar así. En galego todo soa mellor, en galego todo soa mellor, en
me sinto non podo acouar. Va ver a túa faime enamorar. Elevote sempre no meu corazón. Se que estás conmigo é todo mellor. Eu quero cantar a túa sal, quero brillar como a ti. Quero camiñar sempre a túa par. Eu quero falar así. En galego todo soa mellor. En galego todo soa mellor. En galego todo soa mellor. En galego en galego en galego. Bravo, bravo, moi ben, libres. Este é o voso público. Un pasiño adiante para saudar, por favor. Moi ben, este é o voso público, rapazas e rapaces. Bravo, bravas. Que ben, que xa pasou, xa está. Libres, libres dos nervios, vamos, moi ben ser libres. Bueno, aí xa iba un sobrado, adeus. O sea, xa está como na casa, xa. Claro, proba de son, todo de aquí, pois claro, xa te afasta este sitio. Decataste vos de unha cousa ben bonita, que nesta canción, eles e elas falaban da lingua, como se a lingua fora unha persoa que non vemos, que non tratamos, con toda a frecuencia e con todo o cariño que deberíamos de tratala. Igual, digo eu, que podería ser unha boa campaña de política lingüística, de pensar que a nosa lingua é unha persoa que precisa que a coidemos, que a cariñemos, que lle demos abrazos, que a biquemos e que estemos pensando nela, enamorados, perdidos todo o día. A que sí? Ben, non me vou liar porque aquí xa vedes que hai menos montaxe, entón isto ten que ir máis rápido. O grupo que vou presentar agora, ollo ao dato, As orixes da banda remóntanse ao 2017. Pero todos naceron no 2014. Eso é moito, nin o Rolling Stone. A ver, é que no 2014, é que encantoume isto, 3 dos 4 integrantes, Carlos Nieto, Leo Figueiras e Lois García, da familia... Foron escolarizados na Escola Unitaria a Igrexa de Ortoño, en Ames, en Coruña. E foi aquí onde se coñecen, comezan a compartir as temperas en que danza, bla, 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 tal, ven que teñen un rollo artístico, porque aos 3 anos ti xa o tes claro, sabes? No? E empezan a sorprender ao público cos pedazos de actuacións, claro, 3 anos, as guitarras, eles ali tocando, sabes? E o primeiro grupo chamouse Trío R, que eu penso que non tiñan ningún problema de logopedia, porque Trío R con 3 anos é un pouco maldade, non? E alá participaban en canta celebración escolar había, canta festa, pero no 2025, porque este é un grupo de longa historia, incorporaron a Martiño Ramos, e entón o trío, evidentemente, trío 3, si entra Martiño 4, xa non son un trío, pasan a chamarse Tentáculo Rock. Bueno, eles reciben formación académica, Esto mola modo Dios.
xúntanse os xoves pola tarde no seu estudo de grabación. Eu os xoves vou a caña, sabes? O sea, síntome fatal, vou buscar un estudo de grabación. E ali ensayan e van sacando ideas para novas composicións orixinais. Queredes coñecelos, verdade? Pois, Ana, por favor, o vídeo. Nós realmente fai anos empezamos ca música cando tiñamos 6, 7 anos non tocábamos instrumentos de verdade. Empezamos facendo un grupo pequeno que se chamaba Trío R, que éramos Lois, Carlos e eu. Facíamos versións de Sinistro Total, ACDC. Logo, un amigo noso quiso unirse ao Trío R. Como éramos 4 xa, non éramos trío, pois pasamos a chamarnos o Tentáculo Rock. Lois, eu, Martiño e Carlos. E agora xa facemos as nosas cancións, letras, sen axuda de nadie. E ensaiamos no garito de Biribibloque. Somos de Bugallido e de Ortoño, son parroquias do Concello de Ames. Nos ensaiamos todos os xoves pola tarde cando podemos. Nos imos ás escolas municipais de Ames, máis de Brión, de música, e aí aprendemos. Coñecimos o concurso grazas ao noso profe de música, que se chama Miguel Alonso, e a canción que íbamos a tocar chamase Boa 120 e esperemos que a disfrutedes. Queimando rodas, Tentáculo Rock. E ollo, que chegan a 120. Así que coidadiño con eles. Xa vistes, non? De AC/DC, Sinistro Total, a compoñer as cousas deles, sen medo ningún, que como hai que ir pola vida, soñando, estamos ben, verdade? Está todo listo, o micro so tes así no punto, así? Sí, o técnico xa probou todo contigo antes, non? Vai guai, sí? José por aquí. O micro de alá, aquel que falta. Vedes que di, coa tinta dos nosos tentáculos facemos as nosas letras. Onde está a pulpeira que patrocina estes rapaces, por favor? Por favor. Agora sí? ¿Estamos listos? ¿Sí, José? ¿Todo ok? Perfecto. ¡Fuerte ese aplauso! Como estamos a Coruña? Somos o Tentáculo Rock e imos tocar Boa 120. Espero que vos guste.
vale, pero non é ese. Bravo, vinde aquí, vinde conmigo, por favor, aquí diante, aclamando as masas aí, que ese vosso público. Moi ben, bravo, rapaces. Pois agora sí, toca desenganchar cables. Sabes como facer iso? Pedimos a José que veña. José, podes vir a desatalo? Que temos un atao, pobriño, aquí. Aí estamos. Os demais xa podemos. Isto xa lles gustou moito, Agora van con calma, van recoller os cables. Moi ben, mira, están facendo diplomas, porque, bueno, tamén é certo que cando empezas non sempre hai cartos paternos técnicos e todos. Hai que traballar en todas as cousas. E iso está moi ben. Moi ben, así me gusta. Responsabilidade co material, inda que non sexa teu. Eso é fundamental, fundamental. Bueno, que tal imos hasta aquí? Ben? Sí? Que tal van eses ánimos? Bueno, a ver, podemos subir un pouquiño a luz da sala, así ves un pouco a cara de quen está, por pasar lista, máis que nada. Está todo ben, non? Sí? Vos que tedes aquí no cartel, que estades así no alto. Ai, mira, os da pulpería están todos aquí diante. Os da tinta estaban todos aquí, claro, con razón estaban tan entusiasmados. Que ben, encántame isto. Ben, mirade, imos pasar agora a categoría dos grupos de juvenil, vale? Porque sabedes que temos dividido en dúas categorías, porque, claro, o entusiasmo pois vai medrando, moitos que estaban nas escolas que participaban pois decían, pois nós queremos seguir, e entón pois nós tamén decidimos seguir. O grupo que vai vir agora chámanse Son da Lúa. E espérate que a ver se o digo ben, porque isto para unha uruguaya é un desafío. Cangas do Morrazo. A O pechada se leu máis U que O, pero bueno, foi por exagerar, sabes? Cangas do Morrazo. Eles chegan do conservatorio e ali un grupo de alumnos pois deciden crear unha canción, un tema, para vir participar no Quero Cantar. Entón, como son así, xa sabedes, máis organizados, de conservatorio, tal, pois, como un dos alumnos, Martín Jaramillo, xa participara anteriormente, hai familia de Martín aquí ou chegou só o rapaz? A ver, quen adopta a Martín Jaramillo? Un aplauso para el que acabo de nomearlo. Pois o grupo, ao que se suman ali, Paula Costa, Hugo Rial, Laura Alfonso, crean o tema e ao longo... Estes tomárono con calma, Ao longo do curso foron pulindo, foron pensando que sí, que non, que paga pena, que o deixamos aquí, que quítalle isto, que ponle que é la cousa. Claro, isto é un problema, porque cando ti empezas a reflexionar moito sobre o que estás facendo, a mente de melloralo, empezas a agregar cousas. E tamén vos lo digo, se vas a agregar cousas no mundo do artisteo, que sexan cousas que entren no Nissan Micra. Digo porque é o que teño eu, Porque o que non entre ali despois é un problema para meterlo no avión, para meterlo nos sitios, e terminas así como estas orquestas alugando un camión para poder levar todo o que precisas. E despois ese camión non entran en todas as festas, entón é mellor empezar, e estes rapaces fixeron ben, porque todo o que puxeron para a canción pode ir con eles. E eso xa merece un aplauso. Que tal imos? Ben? Sí? Eu quero tamén pedir un aplauso particular. Bueno, despois entra Dián Pastoriza na batería, entra Mario no trombón, Xavier Alvariño clarinete, Violeta na trompeta, Ana Trigo co baixo, Aldara Trigo coa flauta, Daniel Sierra como guitarrista. Xa vos dixe que se entusiasmaban, Pero eu quero pedir un aplauso especial para unha das integrantes que, por temas de idade, porque sabedes que o concurso ten un límite de idade, maliacer ela, case que a alma mater do grupo, ela non participa. Así que forte o aplauso para Paula Costa. Porque eso é xenerosidade,
Eso é xenerosidade. Bueno, e tamén, pero que queres que te diga? Eu vou falar con este rapaz. E tamén Hugo Rial, porque toca o chelo e non caixaba na canción. Que hai que adaptar a música, o chelo ten que entrar, caramba. A ver, xa le buscaremos, inda que sexa de aquí para un lado. Xa pensaremos outra, xa pensaremos algo para isto. Pero bueno, o máis importante, que é algo que estamos a ver en todos e todas as participantes, e o traballo de equipo. Vemos o vídeo para coñecelos un pouco máis. Somos Onda Lúa, un grupo do Conservatorio de Cangas do Morrazo. Somos un grupo de pop rock en galego. Empezamos a facer a canción a principio do curso e ao longo do ano fomos engadindo instrumentos. Nós somos os autores da letra e da música. Como foi un traballo en grupo, tivemos que aprender a poñernos de acordo e a chegar a consenso. Cantamos en galego porque é a forma máis natural que temos de expresarnos. Fora do musical, o noso grupo está para divertirnos e pasalo ben. Coñecemos o concurso porque Martín xa participou e animounos a nós a participar este ano. Deixámosvos coa nosa canción, o meu mozo virtual, esperamos que vos guste. E recibimos cun fortísimo aplauso a Onda Lúa que van compartir con nós a súa creación O meu mozo virtual. Bueno, xa vedes que e falta Paula, e falta o do chelo, o sea que... Esa é esa actitude. Veña que o aplauso non o cobramos. Aí vamos acomodando todo, os últimos toques. Ben, o microlista ben, por atrás, temos todo no seu sitio. Sí, queda lá o teclado. Aquí nos queda a rapaza, está listo? Sí? Pois dalle gas, entón. Ai, non lle des que falta algo aquí. Que se cae o micro. Non vai caer, ti tranquilo que non cae. Como moito vai para o chan, pero eu recollo. Vale? Sí? Va de novo. Con todos vos. Onda Lúa! Laura. Estáme esperando para falar con él. Entro no meu cuarto, deixo a mochila del. Estáme esperando para falar con él. Sempre para axudar, é máis que un amigo. Sempre para escoitar.
aplauso, forte o aplauso para Son da Lúa. Veña, rapazada, ese é o voso público. Cuidado co cable, amiga. Moi ben, ata ali podes ir. Bravas, bravos! Son da Lúa, que xa deixan o escenario. Que maravilla, que tarde que levamos, por favor, que tarde. Isto é un no parar. Bueno, xa me quitei esa chaqueta, todo, xa vedes que xa estou entrando en calor, pero agora sí que imos a fume de carozo. O grupo que ven agora, o que vos dicía antes, da importancia de recuncar, de ir a prol dos soños, porque elas xa participaron. O grupo chámase Noxen e está formado... Grazas por quen estaba atenta. Está formado por 4 rapazas de 15, 16 anos da cidade de Vigo. Eu dixo, que pasou? Non me digades que en Coruña non queren os de Vigo, que temos un problema. Ai, perdón, non debía facer estes comentarios. É que eu son de Santiago. Bueno, a ver, si teño que dicir de onde sou para que non me bote fora da casa sogra, teño que dicir Pobra do Caramiñal, pero bueno. Sempre hai alguén da Pobra, sempre hai alguén da Pobra. O grupo destas rapazas, ao que íamos, por Dios, está integrado por Uxía García Carneiro na voz, Nora Lora Castro na guitarra, Uxía Romero Yáñez na batería e Maya Sáenz Aldoval no teclado. Elas veñen do IES Alexandre Bóveda, no que actualmente están a cursar cuarto da ESO. E pareceume moi bonito algo que elas puxeron, porque din que é algo distintivo do grupo, que, ademais de ser compañeiras, son moi boas amigas. A importancia de rodearse dende pequenas, dende pequenos, de amigos e de amigas que nos acompañen nos soños, aínda que igual non estás moi pola labor, pero dixe a miña amiga vai, eu vou. E iso é a verdadeira amizade, sí ou non? Claro que sí, e iso temos que celebrarlo. Así que, que vos parece se miramos o vídeo e as coñecemos un pouco máis? Ola, eu son Nora, a guitarrista da nosa banda, Noxen. Na nosa banda hai 4 rapazas, de 15 e 16 anos, do barrio de Colla, un barrio de Vigo. Todas estudamos no mesmo instituto, o Alexandre Bóveda, no que hai un club de música que coordina a actual directora Judith Alonso, que foi a que nos impulsou a concursar neste certame do Quero Cantar. O club de música tamén nos axudou a ter máis confianza nos escenarios e coller máis experiencia na música. Eu son Uxía García, cantante do grupo. A parte do clube de música, Nora e máis eu tivemos a idea de facer un grupo. E cando coñecimos a Maya e Uxía, a idea xurxiu. Comezamos a compoñer e montar repertorio e covers no Vigosónico, unhas salas de ensaio cedidas polo Concello para os músicos. Así comezou a nosa traxectoria. Eu son Uxía Romero, a batera do grupo. Comezamos a dar concertos no noso instituto e nos presentamos no certame do Quero Cantar do ano pasado. Logo, tras gañar experiencia, ampliamos o noso repertorio e demos o noso primeiro concerto o 21 de decembro do ano pasado e tamén participamos en diferentes actos como no 8M. Eu son Maya e no grupo toco teclado. Con este tema queremos reflectir o sentimento de non atoparte ben contigo mesma por algo ou alguén que non che deixa ser a túa mellor versión. Forte o aplauso para Noxen, que van a interpretar para todas e todos nós o seu tema Experta, que, como ben dixeron elas, vai para aquelas persoas que non te deixan ser como ti es de verdade. Adiante, mozas.
soños xa non quere despertar e xa nada bo pode pasar. É demasiado especial e quizáis non é real, isto quere negar, pero en algún momento terá que levantar. Tardío tanto en despertar, miñas lembranzas non as volverás pisar. Tardaba eu en despertar e non sabía o que estaba a pasar. Tardío tanto en despertar, sentí vergoña do que daba en lembrar. Tardaba eu en despertar, estaba farta de non saber que pensar. E cando apareza, os ollos escaparán e ter agora que disimular. Tenta non ollar atrás, el conta non se dá, pensar que si está mal. E se el non a quere, que la mesma faga. Ás veces custa, pero a pena paga. Está máis que farta de sempre errar, pensar que cambiará. Ela vale máis, pero os nervios a cala. Tardío tanto en despertar, miñas lembranzas non as volverás pisar. Tardaba eu en despertar e non sabía o que estaba a pasar. Tardío tanto en despertar, miñas lembranzas non as volverás pisar. Tardaba eu en despertar, estaba farta de non saber que pensar. Esperta xa, esperta xa, esperta xa. Moi ben forte, forte este aplauso para as rapazas de Nogem. Non me marchedes todavía. Ide ali diante a saudar. Veña, sen medo que o fixestes. Xenial. Veña ali, o voso público, bravas. Xenial. Bueno, e quen así como que non quere a cousa, xa vamos polo último grupo participante, Fixadevos que fomos ben de tempo. Encantoume cando lín a proposta destes rapaces, porque eles decidiron escribir esta canción porque querían que na canción aparecera un anaco da realidade que viven. E nesta canción falan e queren falar sobre o odio que moita xente utiliza constantemente como resposta a todo. Sobre a falta de coñecemento histórico,
sobre o descoñecemento dos sentimentos dos demais. E entón, eles, dende a súa corta idade, dende distintos barrios de Santiago, que aseguro-vos que non nos coñezo, porque como Santiago está todo cheo de peregrinos, os de Compostela non nos coñecemos, sabes? Pasa un que di, será, non será, sabes? Entón, bueno, se preguntas onde se vende marisco, xa sabes que non é, pero quero dicir, non nos coñecemos, e eu a elas non nos coñezo. Pero encantoume que eles, dende a súa corta idade, cando ás veces escoitamos a mocidade está perdida, igual está perdido que está a dicir eso porque non sabe buscar. Porque a mocidade non está perdida, a mocidade está nun sitio, que pasa que igual nós non imos onde están eles. Igual temos que empezar a movernos un pouco. E eles escribiron esta canción para falar de dereitos humanos, para reclamar un mundo con igualdade de condicións e dereitos, sen importar se ti és muller, home, gay, musulmán, católico, o que queira que ti sexas. Porque ao final, din eles, todos somos persoas. Así que quero que recibades cun forte aplauso a estes rapaces que escribiron esta canción. Ai, non, pera. Mira que me entusiasmé, falta o vídeo. Para, quito isto. É que xa quería escoitar a canción. Vamos a pedirlle a Ana, que menos mal que me estaban dicindo que te falta el vídeo, que te falta el vídeo, que te falta el vídeo. Que tal? Se os coñecemos un pouco a través do vídeo. Ola, chamome Breixo, teño 12 anos e son o baixista deste grupo de música. O grupo chamase Da Files, que foi un grupo que se foi formando fai anos. Hai integrantes que se foron, en que hai integrantes que tamén chegaron novos. E agora, hoxe en día, estamos 4, pero nos falta un, en total somos 5. Hoxe Lucas non pode estar aquí con nós porque ten un partido de baloncesto. Ola, son Carlos, son o guitarrista deste grupo. Coñecímonos todos na Escola de Música de Entre Caixas e dende entón fixemos bastante bo traballo en equipo para compoñer algunhas cancións e ao final demos con esta. Chámome Pedro, toco a guitarra e canto neste grupo, non? Fixemos a canción pensando un pouco en queixarnos do que está pasando actualmente no mundo, coa política, coa sociedade en xeral, non? Hola, son Mario. Fixemos esta banda para participar no Quero Cantar e fixemos a través desta canción e esperemos que vos guste. Forte, forte o aplauso agora sí para recibir, a ver que Pedro ali atrás dixo repite conmigo, así que vou repetir. The Files e a súa canción Rebelión. Hola, ¿qué tal? Se ha quedado una buena tarde, ¿no? Nunca te
fame sen ter que comer. Todos din o mesmo terrorista. Vivimos no diario de Ana Frank, y que se entera, porque sempre somos criminais, os que pagan regras. Creamos unha batalla campal por cada parvo que non argumenta, e logo sentímonos mal por a falta de inteligencia. Vivimos no diario de Ana Frank, y que se entera, porque sempre somos criminais, os que pagan regras. Creamos unha batalla campal por cada parvo que non argumenta, e logo sentímonos mal por a falta de inteligencia. Bravos, bravos, ese aplauso forte, o aplauso. A ver, rapaces, aí está o vosso público, un pasiño adiante, veña. Da Failas, e a súa tema Rebelión. Bravo. Moitas grazas. Xa, que tal? Ben, a experiencia, ben, sí, tranquilo, sí. Breixo, a guitarra esa máis grande que a ti, En serio, non viches lo que era? Era un baixo? Ah, vale, que non vexo, sabes? Eu de aquí para baixo xa non teño máis nada, estou así encandilada. Bueno. Que tarde, Intensa, digo eu. Pois mirade, agora toca o momento solemne. A verdade é que tiña que pedir algunha das da bata que te quedaran ali atrás a facerme un estas cousas. Chega o momento solemne en que vamos a despedir ao xurado que está por ali arriba, no palco, ¿sí? Démoslle un aplauso cariñoso. Sen presión ninguna. Para que deliberen e teñan toda esta conversa, xa sabedes o resultado e tal, pero, como sempre dicimos, o máis importante aquí é chegar a este escenario. Todos e todas son gañadores e gañadoras, porque o máis bonito é o que levan. E este aplauso é para elas. Un dos premios que vai recibir este ano o grupo gañador da categoría juvenil é o mesmo premio que recibiu o ano pasado, quen vai vir agora aquí no escenario. Con nós agora van a estar Emma e Candela, que foron as gañadoras do certame juvenil 2025. Elas, como parte do premio, tiveron o videoclip, que tamén terán este ano os grupos gañadores, pero, ademais, tiveron algo que pareceme fundamental, que é un proceso formativo cunha música e de longa trayectoria no país. Este ano tamén os grupos gañadores van ter ese premio. E entón, o que imos ver hoxe aquí é un pouco o que viviron ao longo deste ano, esa experiencia
que están a acumular despois de gañar o certame o ano pasado. Como non temos vídeo de presentación delas, porque xa o fixeron no ano anterior, que vos parece si vemos un anaquiño do videoclip que sí gravaron como parte do premio? Sí? Ana, podemos velo? Esta vida ofreceu máis unha oportunidade. Sexan boas, sexan malas, temolas que aceptare. Unhas veces sae ben e outras sair a mal. Só nos queda aprender e de iso mellorar. Que mellorarei, que responderei, que podo facer. Non estou soa, non boca. Miro, penso, sinto todo o que vivo. Miro, penso, noto e percibo. Teño fe en quen elixo, pero eu escollo a quen ya confío. Wow, que pasada. Que cousa máis bonita, que sí? Es que isto é o maravilloso. Poder vivir a experiencia de estar con profesionais da imaxe, do son, que permiten que o teu traballo brille e brille así como acabamos de ver. Emma e Candela, ademais, son alumnas da EMA, da Escola Municipal de Música de Ames. E dende ali, quero pedir un fortísimo aplauso para elas que van compartir con nós algunhas das súas novas cancións. Emma, Candela! Tempos que nas casas ti tiñas sillas grandes, sabes? Non? Entón ocupabas máis. Hai que decir que tamén as mulleres ocupábamos máis. Agora, como estamos máis preocupadas por outras cousas, ocupamos menos. Pero estás ben, non mancaches nada, non? Sí? Estás perfecta, non precisas nada. Pois, adiante, Emma, adiante, Candela. Vale, creo que sí, vale. Perdón. Vale. Pinche pola rúa, suspiro pasar o teu sorriso, sol, fixome enamorar. Non sei que ten a tua voz que me fai voar, o sono do que non quero despertar. Ainda que o tempo pase, eu quero detelo preto de ti. Cada momento é perfecto, preto de ti todo está completo. Que adelante xo do meu corazón é eco. Preto de ti, preto de ti, preto de ti. Preto de ti, preto de ti. Vexote pasar e suspiro. O teu cabelo un mar infinito. Coa tua mirada
saber que te miro sen mirar. Os teus pasos ignoran o meu laiar. Aquí estou, grito sen gritar. Outro día baleiro e sen soñar. Este bico alba que la pero tomar. Entre a soidade do meu cantar. Unha luz non deixa de brillar. O resplendor da amizade de reinventar. Preto de ti, preto de ti, preto de ti. Preto de ti, preto de ti. Véxote pasar e suspiro. O teu cabelo mar infinito. Coa túa mirada derrito. Morro co teu sorriso. Sen saber que te miro, sen mirar. Os teus pasos ignoran o meu laiar. Aquí estou, grito sen gritar. Outro día baleiro e sen soñar. Este bico alba que la pero tomar. Entre a soidade do meu cantar. Unha luz non deixa de brillar. O resplandor da amizade de reinventar. Non sei se me queres ou se só faz de broma. No único que penso é se son distinta a todas. Fazme dubidar se é suficiente ser mi mesma. Intento esquecerte, non se está a miña cabeza. Sempre estou pensando nunha forma de olvidarte. E aínda que trato é imposible non mirarte. Miles de memorias e recordos a unha vez. Non sei nin sequera se nos volveremos ver. Oh, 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 oh. Por iso preciso o meu tempo. Aclaro sentimentos. Preciso o meu tempo. Aclaro sentimentos. Supoño que é difícil asimilalo ás veces. Querer non é doado, aínda máis se non che quere. Como podo estar con alguén novo de repente? Se nin sequera saes todavía da miña mente. Oh, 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 oh. Por iso preciso o meu tempo. Aclaro sentimentos. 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 Temos que facernos un selfie. Va, va, va. Veña. Sí. Aí, pa. Non podo falar. Ponme o micro, porfa, que estou emocionada. Que bonito que cantades, por favor. Que bonito que o facedes todo. Podo dicir que vos coñezo? Cando vaya por Ames? Sí? Ah, que emoción, que emoción. Pero, a ver, bueno, aparte de facer o selfie, facer aquí un buco, un barbo, porque, bueno, perdón, pero
A min dixeronme que tiñades unha sorpresiña, non? Sí. Ai, non, pero antes que nada, creo que todos e todas aquí temos unha curiosidade. Que sinte un así despois de gañar un premio como Quero Cantar? Home, a ver, genial, Sí, pero notastes así como na formación, máis seguridade, máis nervios, sodes máis conscientes do que estades a facer? A ver, sempre te pos nerviosa subir ao escenario, pero pásalo ben, entonces. É que, mira, eu tiña unha profe de teatro que ela decía que o día que ti, cando subas ao escenario, non estés nerviosa, ese día tes que deixalo, porque eso quere dicir que non te interesa o público nin o teu traballo. Así que mentres estedes nerviosas, é que o estades a facer ben. Ese aplauso para elas, que o merecen todo. O qué? O de qué? En serio, xa está. Hai un papel co resultado. Pero primeiro a sorpresa. Cal é a sorpresa que tedes para nós? Que sei que tedes unha sorpresa. Bueno, fixemos a formación con Carmen Rey, hoxe, xunto con Álvaro Fernández, nos fixo o grandísimo favor de acompañarnos aquí e vos tocar a nosa canción en directo. Están aquí. Pois forte o aplauso para Carmen Rey e para Álvaro Fernández, que tamén van a acompañar a Emma e Candela para rematar esta espera.
cousa que facer. E forte este aplauso para Emma, Candela, moitísimas grazas a Carmen Rey, a Álvaro Fernández por facer este apoio profesional a estas rapazas que nos enchen de orgullo porque fai un ano elas estaban gañando na categoría juvenil o certamen Quero Cantar. Anda, vese atrás luz e todo. Alguén que teña boa vista se pode ver, Acaban de entregarme o papeliño. Está un pouco así como arrugado, sabes? Non sei se foi o vento da escaleira ou que, pero chegou. Que tarde máis maravillosa, que sí. Cando ti ves estas cousas, sintes que este país ten moito para dar. Sintes que Galiza é máis grande. Quero agradecer, antes de empezar con esta parte formal, porque claro, vos hoxe aquí disfrutamos todos e todas dos grupos que foron seleccionados de toda a convocatoria que cada ano, por favor, ide xa avisando aos coles, a outros centros, a outras escolas de música, para que vayan preparando temas para o próximo ano, porque non sei se vos decatastes que o próximo ano vai ser a 10ª edición. Imos tirar a casa pola fiestra, xa vos lo aviso, xa vos lo digo. E outra reivindicación. A ver, onde están os de Lugo? Eu creo que temos que chamar por eles. Vale, probamos. Sí? Veña, cando eu diga 3... berramos Lugo, que non cae a muralla, que xa sabedes que está un pouco así, pero que escoiten, vale? 1, 2, 3. Queremos que veñas ao Quero Cantar, queremos ver a Lugo tamén aquí, por favor, que estamos todas as demais, por favor, co ben que se pasa, a que sí? E cos pinchos que temos. Por favor. Pero para chegar aos grupos hoxe aquí, sempre votamos mans de músicos e músicas profesionais e ese xurado estivo integrado por Carmen Rey, un aplauso para ela, Paco Cerdeira Pacolas, MJ Pérez, Ángeles Dorrio e Fran Barcia. Moitas grazas. Moitísimas grazas por a vosa generosidade. Pero hoxe, neste día, no Quero Cantar, fiámonos desa maravillosa escoita que poden ter os nenos e as nenas cando escoitan os seus semellantes. Entón, quero que recibamos ao xurado infantil e xuvenil. Quero convidar que veña ao escenario Antón Fágil, alumno da Escola Municipal de Música da Coruña da Asociación Xacarandaina, Carmela Cerdeira Pacoliñas, Antón Morgade, alumno da Escola Municipal de Música de Cambre Sementeira. E tamén, que tal? Que nervios, Que pensabades que o xurado iba a ser así como un que iba a sair dai dentro, non? E tamén a Sira Bacelo, Enrique Sánchez e Lúa Barbosa, tamén alumnos da Escola Municipal de Música de Cambre Sementeira. Así que forte o aplauso para elas e para eles. Que tal? Foi difícil? Bueno, escribir e punto, di. O sea, estaba clara a cousa. Sí, sí, que ben, que ben. E vos non participades aquí, algún ano? Claro que chulitos, eles de xurado. Pois algún ano tedes que vir, que se estades na Escola de Música, digo eu. Non te animas, Candela? Carmela, perdón. Sí, ti te animas, verdade?
Claro. O sea, non vedes pacolas en miniatura. Dámoslle un aplauso de novo, así continuamos, porque mirade. Antes de pasar a pedirlle a nosa diputada, Natividade González, que veña a compartir con nos unhas palabras, se me permitides, vou tirar de chuleta, porque quero agradecer, quero facelo agora porque senón despois emociono e esquezo, quero agradecer ao persoal da área de cultura da Deputación por todo o traballo, quero agradecer ao persoal do Teatro Colón, a Madouma Pro Audio, responsables de son, a Cunde pola rexedoría, a Florería Lilos, a Aleuto polos medios digitais na grabación audiovisual, a Nos Televisión na grabación dos vídeos da presentación e Galicia Bella, os máis importantes, porque son os que traen as tortillas e as pizzas de despois. Así que, por favor, non sei Natividade, creo que andas por ali atrás, por favor, ven con nos aquí ao escenario. Forte o aplauso para Natividade, diputada de Cultura, que ten unhas palabriñas para nós. Que tal, Nati? Boa tarde. Bueno, aquí Soledad Felloza leva toda a tarde pedindo aplausos e eu vou empezar a pedir un grande aplauso porque non podemos ter mellor mestra de ceremonias que ti para esta gran tarde. Gracias. Un aplauso. Gracias. Un placer, como sempre. Pois moitas gracias. A mí que sempre me gusta comenzar cos agradecementos e xa vin que estabas aquí agradecéndolle a labor do xurado porque eu tamén presido, son xurado tamén, teño a suerte de non ter voto, nin voz, e estuve vendo como aquí, verdad, que foi un pouco difícil porque estar aí, bueno, un pouco sí, que había moita, sí, un pouco sí. Vedes por que son xurados os nenos? Temos moita calidade, moito talento e entonces tuvemos así que pensalo un pouco en serio, non? Sí. Bueno, aquí me dicen que no. Non todo o mundo tuvo igual de fácil e de difícil. Bueno, pues agradecer a todos a presencia esta tarde aquí neste gran teatro. Para nós é un placer sempre pues, contar con todos vos, con todas as persoas que participan e que participaron hoxe aquí neste escenario. Efectivamente, como decía Soledad, para o ano toca xa ese 10º aniversario que eu creo que vamos a ter que celebrar por todo o alto. E, sobre todo, agradecer ás familias, aos profesores, a todos os que participan en esta gala e que axudan e que colaboran sempre pois, que os nosos nenos e nenas pois, de alguna forma se sumen, teñan esa capacidade para a creación, esa ilusión e esa pasión pola música. Para nós, claro, é un placer poder contar con todos vos durante o longo do ano porque este premio comeza xa moito antes, non remata aquí hoxe tamén porque o premio leva despois, xa vistedes a M. Candela que hoxe as destronamos e teremos aquí tamén novo grupo de música, pero bueno, eu sí que non vou enredar máis, eso, agradecer os xoves que ven temos aquí tamén a Gala de Cultura de todos os premiados, incluídos tamén os de Quero Cantar do ano 2025, así que estades todas e todos convidados a asistir este xoves no Teatro Colón aquí ás 7 da tarde, vale? Que entregaremos, aquí non vai haber nervios porque todo o mundo xa sabe que gañaron o galardón que gañaron o 2025 e nos teremos eso, un agasallo e unha gala de celebración. Pola miña parte, moitas gracias, porque eu sei que hai moito nervio esperando a saber quenes foron os gañadores. Como xa o sei, verdad? Pois xa non temos aquí tanto nervio. Así que, pola miña parte, moitas gracias e nada máis. Moitas gracias, Natividade. Pois sí, hai moito nervio, verdade? Hai moito nervio. Sí, bueno, aquí Nati sigue negociando co que di que foi fácil. Este ten que ser de Lugo, seguro, que xa sabedes como son os da comarca. É que para mí os de Lugo son da comarca do Joven, sabes? O sea, son como que están máis aló. Cada categoría dos premiados que imos ter hoxe, todos van ter unha grabación de estudio profesional para que eleven a lembranza, o rexistro profesional do tema da canción que compuxeron e que hoxe compartiron con nós. E a maiores, o terceiro premio recibirá 500 euros en material musical, o segundo premio será de 1.000 e o primeiro premio será de 1.500 euros
en material musical para cada centro. Pero, ademais, os gañadores na categoría xuvenil e na categoría infantil gravarán un videoclip e os gañadores de xuvenil van ter unha formación profesional con artistas profesionais. Non é que despois non vai a dicir a cuantía ou o monto dos premios, que é algo que agradecemos á Deputación que faga este aporte, que non é só nos premios, senón en todo isto que vedes aquí montado, que xa vos digo que é parte do premio, senón porque, máis aló da ubicación en que cada un dos nenos e nenas que hoxe participaron aquí, da mocidade que hoxe participou aquí, o importante é ter o valor de estar aquí en riba, de vivir este día, de compartir este día e de disfrutarlo e de levarlo del recordo para sempre. Así que sodes todos e todas gañadores e gañadoras. Este aplauso é para vos. Ben, eu creo que temos ali as flores. Eu vou ir pedindo a cada un que vos callades un ramo para entregar a estes. Os que estades abaixo, cando mencione o grupo, suben, se colocan xunto ao xurado, facemos unha foto, sí? Estás falando comigo? Ah, non. E despois, vamos un pouco para atrás a un lado para o seguinte grupo e así sucesivamente. De acordo? Está claro isto? Sí? Ben, pois entón, redoble de tambores. En terceiro lugar, na categoría infantil, forte o aplauso para Libres. Onde está Libres? Alaben Libres. Alaban subir. Vinde por aquí, por favor, por aquí, por aquí, por aquí. Todo por aquí diante. Vinde por aquí. Mirade que guapísimas que estades, que guapísimas. Vinde un poquinho máis aquí. E entregado, Ramo, forte o aplauso para Libres. Nati, ti non vas na foto? Veña na foto, Nati, tamén. Sí? E agora todo xurado, digo tamén, ou non? Sí? Outra foto, perdón, que veña o resto do xurado. Carmela, vinde por aquí. Os do infantil, vos desto non embuxestes puntos, non? Vale, entón quedadevos ali que con estos non tedes responsabilidade. Vale, agora, un sorriso grande, alá está o fotógrafo. Moi ben, pois agora o xurado volve atrás e Libres, por favor, deste lado aquí detrás ou alá, onde estedes máis cómodos. Que xa veredes como vai quedar escenario este ano, Vinde todos xuntos, por favor, os de Libres por aquí, xuntiños, sí? Non marchedes, que é un día bonito para estar aquí en grupiño, sí? En segundo lugar, redoble de tambores. O mar dos sentimentos. Save Callón ao escenario, por favor. Y, por favor, achegádevos aquí, por aquí, por aquí. Forte o aplauso para a rapazada de O Mar dos Sentimentos. Si me permitides,
Si me permitides todo o mundo, isto non está na escaleta, pero eu quero dicir unha cousa. O ano pasado saleu en moitos medios que había unha mamá que estaba moi angustiada porque seu fillo, que ten unha chea de doenzas, que ten balón gástrico, que ten moitas máis complexidades, non era acollido en ningún centro de ensino e o neno non podía ir á escola, porque ademais necesitaba un enfermeiro e nos centros no que ela solicitara todos. É entendible, porque lamentablemente sabemos que o ratio que temos nas escolas non é o máis axeitado para poder acoller e realmente integrar os nenos, porque a integración real en este momento no ensino público ven dada da xenerosidade dos profes e dos pais e das familias e dos nenos que acollen nenos con necesidades especiais. Malia iso, no cole de Callón, fixeron como fanele todo sempre, fixeron unha asamblea e decidiron acoller a Hugo. E recibírono cunha pancarta, con música, e dende ese día, dende o ano pasado, Hugo ten unha escola, o SEIP de Callón. Moi ben, pois agora sí, vamos atrás, por favor. Vamos ali atrás, por favor, porque vou a chamar, porque hai unha sorpresa co gañador. Non se sabe quen gañou. Non entendo moi ben o título. Tentáculo Rock! Ao escenario, por favor. E agora sí, co xurado completo, con Nati. Forte o aplauso para Tentáculo Rock. Agora sí, quero pedirvos que agardedes deste lado xunto co xurado infantil. Sí, por favor. Moitas grazas. Un pouquiño por aquí. Isto vai funcionando que ni unha boda, eh? Bueno, xurado, toca vos a vos. Redoble de tambores para anunciar o terceiro posto deste certame na categoría juvenil do Quero Cantar, Son da Lúa. Onde están? Son da Lúa. Aquí chegan. Bravo por elas. Ai, que emoción, que nervios. Cuidado cos cables, que non manque ninguén. Bravo! Pois vou pedir que pasedes para este lado, por favor. Que? Xa máis relaxados, non? Sí? Xa está. E agora... Veña ese redoble. Segundo lugar no certame Quero Cantar 2026 para Da Failas.
Moitísimas grazas, por favor, pasade por este lado. Cuidado cos cables. Decímolo todos xuntos, sí? Ou non sabedes o nome? Veña, vamos todos xuntos. O primeiro posto, os gañadores da edición 2026 na categoría juvenil, Nosem. Bravas. Encántame porque a batea sigue aquí cos palos detrás. Ela sigue lista. Ei, a ver, mirade todas un momentiño o fotógrafo porque creo que non había ni un momento en que todas estiveran mirando para diante. A ver, todas miramos para lá. Agora sí. Moitísimas grazas. Por favor, pasamos atrás. Bueno, xa sabedes que cada un deles vai recibir os premios que xa mencionei antes. Aquí temos a todos e a todas. Quero pedir un aplauso moi grande para todas elas, para todos eles. Pero si me permitides que antes de rematar, que isto non o preguntei, vai tocar o grupo gañador de juvenil ou non? Non? Sí? Ah, sí, vai tocar. Estos son os de Coia que viñeron, sabes? Os únicos dous de Coia que viñeron pa aquí. Sí que son, sí que son. Pois, quero pedir antes de que o grupo gañador de que non se pode compartir con nós unha vez máis a súa canción, quero pedir un aplauso moi grande para os profes e as profes de música que sen eles, que ensayan, que acompañan, que apoyan, que veñen con eles, pero que ademais van ter máis chollo porque de aquí para adiante todavía está a gravar o clip, está a facer todo o traballo, porque sen o apoio delas e deles, isto sería inviable. Así que este aplauso é para todo o profesorado. E agora, a ver, os máis baixiños, pasade para diante os máis baixiños, sí, vinde os máis, porque temos que facer a foto de grupo e os que están atrás non se ven. Entón, os máis, isto vai ser como equipo de fútbol. Moi ben, Carmela, moi ben aquí. Vinde vos que estades aquí de O Mar de Sentimentos. Vinde para diante, por favor. Os máis baixiños colocádevos así un pouco adiante. E vos tamén para aquí diante. Non moito máis que senón non estamos na luz. Aquí o mesmo. Quen sexa máis baixo pode pasar aquí diante e asonllarse. Estamos todos? Señor fotógrafo, así están ben? Están ben? Sí, pois, Natividade, por onde estás? Claro, es que entras entre os nenos que non a vexo. Voume a poñer eu tamén por aquí, porque este é un día especial. E miramos para diante e gritamos todos, quero cantar! Bravo, bravísimo. Regresamos ao lugar, menos as compañeiras de Nosem, que deben preparar todo aquí para poder interpretar noso tema, porque claro, isto non vai así, isto toca ese momento, sí. Baixamos con coidadiño, por favor, por ali polo lado hai escaleiras de aquel lado e de aquel outro lado. Quen entrou por alá, por favor, de aquel lado, quen entrou por aquí, o xurado... Sí, tamén, porque tocan só elas. Encántame porque non queremos deixar o escenario. Moi ben, que señal, veciños. Moi guai. Bueno, agora, claro, os técnicos a todo correr, porque xa vos dixe, isto é estricto directo.
Precisamos montar moito aquí? Sí. A ver, José por aquí. Quen máis? Aquí veñen outra cousas por aquí. Que xa vos dixe que isto está todo ben organizado, Ai, encántame isto de baixar e dar a man. Eu quero tamén, pero como non podo baixar, así, ala, moi ben, por aquí tamén, saude por aquí. Ai, que guai. Claro, como non... Vos sodes os de Ourense? Ah, porque digo, co pulpo, claro, digo, esto... Vos sodes os de Ames? Ai, entón coñecémonos seguramente, non? Digo eu, malo será, e se non vou ter que ir por Ames, que lonxe non queda. Que máis teño que decir? Eso, levade a mensaxe de que para o ano, para os 10 anos, queremos ter un quero cantar espectacular, con moitísima participación, incluída de Lugo, e pedide aos profes que sexan xenerosos un ano máis para acompañar os rapaces neste proceso e tamén a vos, porque digo vos que eu, que son artista dende que tiña 6 anos, non hai cousa máis maravillosa que sosteña máis, que emocione máis, que ver que cada pasiño que ti vas dando na túa carreira, na túa formación, está acompañada da familia, dos quereres, porque seguramente hoxe todos e todas aquí que estades a acompañar aos fillos, as fillas, aos netos, as netas, aos afillados, afilladas, estades emocionadas, emocionados e orgullosos. A que sí? Sí? Pois, si temos todo listo, sí? Pois forte o aplauso para as gañadoras do 2026, Nosen Experta. Non quere despertar e xa nada bo pode pasar. É demasiado especial e quizás non é real, isto quere negar, pero en algún momento terá que levantar. Tardío tanto en despertar, miñas lembranzas non as volver a expresar. Tardaba eu en despertar e non sabía o que estaba a pasar. Tardío tanto en despertar, sentí vergoña do que estaba en lembrar. Tardaba eu en despertar, estaba farta de non saber que pensar. E cando apareza, os ollos se escaparán e ter agora que disimular. Tenta non ollar atrás e conta non se dá, pensar que si está mal. E se el non a quere, que la mesma paga. Ás veces gusta, pero a pena paga. Está máis que farta de sempre errar, pensar que cambiará. Ela vale máis, pero os nervios se cala. Tardío tanto en despertar, miñas lembranzas non as volver a expresar. Tardaba eu en despertar e non sabía o que estaba a pasar. Tardío tanto en despertar, miñas lembranzas non as volver a expresar. Tardaba eu en
Bravísimas. Un aplauso forte, forte para despedir a estas mulleriñas bravas que encheron o escenario de música. E a nós só queda decir a 120 espertaremos para no próximo ano brillar por todas nós e por todos vos. Deica logo, viva o quero cantar!